Aínda que máis que evidente, os técnicos do Concello de Vilagarcía confírmano. O aparcadoiro de Xoán 23 ten no seu interior graves humidades e problemas de mantemento. Nas últimas horas fixeron unha visita a esas instalacións logo de que no pleno da semana pasada se aprobase a resolución do contrato de concesión. Son as deficiencias que ten a día de hoxe este parking, moitas delas derivadas de falta de mantemento e, que si no seu momento, cando se chegue a resolución judicial, cando a empresa vai intentar ter algún tipo de compensación, evidentemente se lle descontará o que suporá a reforma, a rehabilitación do parking. Porque o prego de condicións indica que a empresa deberá entregar as instalacións ao Concello en perfecto estado de conservación. Iso todo apunta non se vai producir, polo que será Rabella quen o asuma unha vez se faga efectivo o seu rescate. A intención do Goberno, lembran, é facer unha xestión directa do aparcadoiro. Agora o que queda son todos trámites coa empresa, teñen que presentar toda a documentación, contratos de suministros, a documentación dos traballadores, contratos laborais e demais, e, despois chegar precisamente a esa negociación para ver en que termos queda definitivamente ese rescate. A idea como Goberno, como xa se dixo, é facer unha xestión directa dese parking, que sexa o propio Concello o que xestione o parking, e a idea ter unhas tarifas máis populares precisamente para fomentar o uso e para dar resposta ás necesidades de aparcamento que tamén hai nesta zona. De momento, o que está claro é que será o luns 25 deste mes cando estas instalacións pasen a mans do Concello. Será entón cando se liquide o contrato e, se todo vai ben, se chega a un acordo coa empresa Proinsa. A voceira do Goberno local garante que os traballadores non van quedar na rúa. O Concello ten que subrogar agora o persoal que estaba traballando xa no parking. Isto é algo que establece a lei, cando se rescata hai que manter os postos de traballo e nós, dende logo, defendemos en todo momento e trasladamos aos traballadores da empresa que non iban a quedar na rúa, que o Concello iba a botar man e, neste caso, asumir esa xestión directa, e aos dos traballadores que van seguir xestionando neste momento no seu momento o parking. O rescate deste aparcadoiro por parte do Concello débese a que a empresa concesionaria Proinsa crebou. O asunto rematou nos xulgados ante a falta de acordo, segundo lembra Tania García, pola cantidade de cartos que solicitaba a concesionaria.